Amigos e amigas. Benvidos ao penúltimo recital desta cuarta edición do ciclo Poetas Inversos. E grazas pola xenerosidade, a aberta oportunidade de dardes na diana, de aproveitar esta ocasión magnífica da que xamais vos arrepentiredes. Nicola e Olalla, dous seres tocados pola transparencia. Dúas voces dotadas dunha sensibilidade que é don e que os permite contemplar máis alá do que é visto. Unha ollada que os arreda de se perderen na espesura, no amaneiramento das vaidades, no accesorio. Nicola e Olalla cren na memoria. Tócalles a tenrura, máncalles a ausencia. Dous poetas europeos nacidos nos anos 70 en extremos dunha mesma Europa ferida. Ela no seo dun pobo emigrante, el pertencendo a un pobo sen fogar. Nicola e Olalla testemuñan o natural, miden as distancias e danlle eco ao silencio. Ademais diso, os dous son apaixonados da palabra poética, cren nela, deféndena, tratan de contaxiala e por iso a promoven el dende plataformas como a de Lyric Line, que pulsa as voces poéticas contemporáneas internacionais dende a rede de redes, ou dende revistas literarias e culturais das que fixo parte, ela dende o outro ciclo de recitais poéticos que funciona en Galicia, o que coordina en Santiago, canda Branca Novoneyra, e que leva o nome de Picaversos. Pero vai ser unha auténtica delicia, así que saboreemos pois o que Olalla cociña. Desexo. Instalouse no seu campo de visión e xa non lle quedou máis remedio. Era ter un globo de auga entre as maus, maleable, fráxil. Abaixo, o amplo asfalto. Deixalo caer, a fácil concesión da gravidade, a gorentosa apetencia do abismo. No camiño, pasaches rozando unha drede. Estaba escuro e así aproveitaches para obligarme. De Alicia. Hoxe é día de entroido. Hai máscaras neboentas que petan á porta. Todas se dirixen a ti para pedirche algo. Choraron moito e traen os ollos prendidos nos furados das sabas. E que vas contar tú deste mundo? Tú, que apenas sentiches un estremecemento, o aire da eira na caluga, un formigue no van. Baixaches as pálpebras e xa criches sabelo todo do amor. O trauma indeleble do mastro a onde te amarran vólvete brava e enxordeces. Así navegas, o enxoval picado da couza e sen maos. Es o mascarón de proa. Intúes a terra porque escoitas o chío das gaivotas e á noite levas amarras con forza sublime. Coma se foses un home, no barco estáche permitido fumar, por defender dese xeito nunca visto o temón, e levas con destreza o rumbo. Pero os mariñeiros escurecen ao lembrarse da túa tatuaxe nas inguas. Unha tristura virxinal, unha roseira que soamente proba a brisa e nunca eles, axexándote desguello. Parece mentira. Aínda no mar entolecido, regresas á ruta das combareiras, negas o salitre e segues a beber das fontes da regueira como unha serea terrestre, a moura dos teus contos. O horizonte está En ti non existe continente ningún que te conteña. E pola súa natureza foron refuxio de estraperlistas, cemiterio de amantes e punto de fuga. O xogo do escondite entre botellas de refrescos reutilizables. Sen falalo, sabíamolo. Sempre houbo bandeiras e estandartes para os inseguros. Xuntas pasamos por onde as caixas centos de veces, recitando nomes tamén doutras formas, pero ao fin delimitadores. Ríos, sistemas montañosos, climas, capitais, orografías difusas, quen sabe onde era que se tornaban verdadeiras e para cando iso acontecese, ningunha de nós viviría xa alí. Lu facía fotos para os nosos oídos. Lu recordaba con detalle a roupa do primeiro día. Lu sabía máis cousas porque tiña irmás maiores. Os marcos para a reconstrución hoxe ensúcianse como a pel das maos moureando en clase de manualidades, pinguiñas de auga batendo contra o chan, olas de barro deliciosas entre os mesmos dedos que apreixan unha anguía baixo a ponte do Febe cando a marea baixa. Un día, ao chegar ás caixas, Lu sentenciou: "Aquí acaba Galicia!" E, asentindo, apagamos outra volta o interruptor, como diariamente, con pericia as tesoiras devagar o idioma noso, confortadas a unha pola outra, como cando aprendemos a andar na bici: apoia o brazo aquí. Nosotras tamén, como os máis. Estouna vendo pronunciando algo parecido á sospeita, algo parecido á vergoña, pero non exactamente. E anegándonos o cheiro dun animal morto na cuneta, un gato se cadra, certas de que ninguén o enterraría, seguimos adiante. And sharing the silence together. Estou agradecido por estardes aquí e compartir este silencio xuntos. The title is I Don't Know. Vai ler un poema que explica de algunha maneira por que escribe, o título de feito é Non o sei, non sei. Далечни се сите куќи што ги сонувам, далечни се гласовите на мајка ми што навечера ме повикува, а јас трчам кон полињата со жито. Далечни сме ние како топка што го промашува голот и оди кон небото, живи сме како термометар кој е точен само тогаш кога ќе погледнеме кон него. Далечната стварност секој ден ме испрашува како непознат патник што ме буди на половина пат со прашање: тој ли е автобусот, а јас му велам да, но мислам не знам. Не знам каде се градовите на твоите дедовци што сакаа да ги напуштат сите откриени болести и лековите што содржат трпеливост. Сонувам за куќа на ридот од нашите копнежи, да гледам како брановите на морето го исцртуваат кардиограмот на нашите падови и љубови. Како луѓето веруваат за да не потонат и чекорат за да не бидат заборавени. Далечни се сите колиби во кои се криевме од дождот и од болката на срните што умираа пред очите на ловците кои беа повеќе осамени отколку гладни. Далечниот миг секој ден ми поставува прашање, тој ли е прозорецот, тој ли е животот, а јас му велам да, но мислам не знам. Не знам кога птиците ќе прозборат, а да не кажат цијело. Non sei. Todas as casas coas que soño son afastadas. Afastada é a voz da miña nai chamándome a cear mentres eu corro ás searas. Estamos lonxe como unha pelota que fallou o tiro e vaise ao ceo. Vivimos coma termómetros que se precisan só cando os imos mirar. A realidade distante escúlcame a diario, coma un pasaxeiro descoñecido que me esperta no medio do camiño preguntando: é este o autobús? E eu digo: sí, pero quero dicir, non sei. Non sei onde están as cidades dos teus avós, que pretenden negar todos os males coñecidos, tanto como os remedios a base de paciencia. Soño cunha casa no outeiro dos nosos devezos, para ver como as ondas do mar van debuxando o cardiograma das nosas caídas e amores. Como a xente cre para non afundirse e como camiña para non ser esquecida. Afastadas son todas as choupanas nas que nos agachamos da chuvia e daquel ardor das cervas morrendo ante cazadores aínda moito máis solitarios ca famentos. O intre afastado pregúntame de cote: é esa a ventá? É esa a vida? E eu dígolle: sí, pero en realidade non sei. Non sei cando a falar os paxaros sen pronunciar un ceo. Веќе одамна никому не припаѓам како паричка падната од работ на стара икона. Расфрлен сум меѓу строгите наследства и завети за тролетните на спуштените судбини. Историјата е првата граница што треба да ја поминам. Го чекам гласот одвоен од созвучјето на послушноста за мојата далечност што ќе извести. Како бронзен споменик под плоштадит од звезди сум, врз кој птиците ги вежбаат химните на надеж, како пердув залепен врз лушпа од јајце се откривам за прерано заминување кое раскажува и новиот живот што го навестува домот. Домот секој ден под шаторот на светот тајно ми се менува, само детството е како мед што не допушта туги, траги во себе.